Mar pechará os lombos o Boído e Cabío para intentar recuperar a produción dos bancos. O sector reclama dende hai anos un plan para combater a falta de recurso no libre marisqueo. Co inicio do ano, a Consellería do Mar publicou o Plan Xeral de Ordenación Marisqueira que estará vixente entre o 2024 e o 2026. Este documento, que precisará reaxustes, ten unha novidade destacada: a veda extraordinaria por forza maior para os bancos dos lombos do Ulla, o Boído e Cabío. Estenderase ata o 31 de marzo para protexer o recurso, unha medida que para o sector é insuficiente. En principio, se é algo que se solicitou, o tema dunha axuda inmediata para os mariñeiros, pero, en cambio, a reivindicación que levamos facendo xa desde 9 anos atrás é que se faga unha regeneración. Non podemos, xa o dixemos o ano pasado, que este ano iba a pasar o mesmo, e non podemos estar ano tras ano facendo o mesmo. Non queremos vivir de limosnas, como dicimos, queremos traballar, eu penso que hai que tomar medidas para recuperar a ría. No inicio da última campaña do libre marisqueo, dúas desas zonas xa estaban pechadas á actividade, unha medida á que se suma o plan que entrou en vigor agora, aínda que os profesionais apuntan que só co peche non se vai a solucionar a escaseza de produto. Aquí o que hai que ter claro é que a partir de agora hai que ter un plan de recuperación desta ría a varios anos. Sabemos que nun ano vai ser inviable e en dous tamén. O que hai que ter é unha partida económica a X tempo para intentar facer accións e ir solucionando punto a punto os problemas que vayan surgindo. O que está claro é que non podemos estar este ano aí de sobe, vamos esperar. Non, aquí hai que tomar outras accións. Aquí hai problemas de vertidos, hai problemas de depredación, hai problemas de corrientes, como está pasando en Puebla como Muelle, quer decir, hai un cúmulo de cousas en cofradías que están perjudicando moito e hai que tomar accións inmediatas. Sobre o terreo, para poñerlle solución e evitar a desaparición do marisqueo, a confraría de Rianxo tamén pasa por un momento complicado, xa que nos primeiros 6 meses do ano non haberá marisqueo a pé para recuperar os bancos. Iglesias remarca a importancia de traballar e coidar as zonas de traballo para que volvan a ser productivas. Que se non vamos para a casa e as plas deixamos como están, isto vai ser todo seguido a mesma cantinela todos os anos. Vámonos encontrar bancos pechados, de área que non entra ningún alfiler, e os bancos mortos do Argazo e de todo. Por ese motivo pídese que nos deixen traballar desa forma, porque senón vai ser inviable a largo tempo. A mortaldade dos bancos de Rianxo cebouse con marisco de talla comercial, polo que agardan que a cría medre para poder traballar no verán. Temos un pouquiño de marisco que está en cría, esa cría, pensamos, pola asistencia técnica que temos, dinos que en 6 meses podría ao mellor entrar en talla, 6, 7 meses. A nosa idea é non alargar moito máis o paro e poder empezar a traballar con 1 kilo de japónica ou algo así, e ir empezando pouco a pouco. Non queremos alargar a campaña. O lógico sería, polo que nos di a asistencia técnica nosa, sería de 9 a 12 meses de paro, para deixar recuperar. Que pasa? Que estamos vendo que aquí ahora mismo moitas cofradías estánse apuntando ao tema das axudas e nós non vemos conveniente eso. Que sinala que eles ven máis conveniente ir a traballar aínda que só poidan capturar 1 ou 2 kilos da ameixa por mariscador. Se un mes temos que intentar ir tirando así, pois o tema do mar sempre foi así. Habrá que aguantar uns meses para que outros se poidan ganar. E aquí o marisqueo a pé ten asimilado eso, e por eso se pediron os 6 meses. O sector marisqueiro en Rianxo e na ría da Arousa mira o futuro con incerteza, pero coa esperanza de que se traballe para paliar as problemáticas coas que os profesionais teñen que facer fronte no seu día a día.